María Federico García Lorca. Pois si, sí, neste caso Calandraca traenos unha edición, mira que xeito sin. Moi bonita, sí o que decimos sempre, uh, gustosa entre as mans. Pois dun non dun libro. Digamos que trae unha obra titulada Medio pan é un libro que ven en galego, en castelán, en euskera e en catalán e que realmente é o discurso íntegro que pronunciou Federico García Lorca na inauguración da biblioteca do seu pobo natal en Fontevacante no 1931. Entón, el fai, fixaste como María, cordas páxinas, é porque uh -huh. cada lingua ven nunha, nunha, cor distinta uh -huh. e é para, para distinguilos, non? na edición en galego, por exemplo, a traducción correu a cargo de Kika Alvarellos, Vitoria uh -huh. Eh? ¿Quen edita? Eh, edita? Calandraca. Calandraca, uh -huh. sí, que xa me dixo. Sí, he he eh, bueno, a mí parece moi interesante este discurso. El comeza dicindo que que os poetas se expresan mellor por escrito que por palabra, que por palabra, sobre todo porque, bueno, porque por escrito traballan máis o que o que queren decir e porque as palabras leva o vento e os escritos non. Entonces, el mismo comeza dicindo que este discurso é leído porque o ten escrito de antes, ¿non? Que lle parece moi interesante. Pero hai cousas fala un pouco da historia do libro, do, do importante que o libro e do interés que tivo sempre para a humanidade, porque eh, os homens esforzáronse desde sempre en ter, en ter libros, en ter onde. É dicir, en Exito comezaron cos papiros, logo como Exito proibiu, que eu eso sí que non sabía, ves, proibiu eh, exportar os papiros, non sei se si por medo a quedar sin eles quedarse... ou que, entón en Pérgamo foi cando inventaron o, o pergamino, uh -huh. eh, logo o, o papel, badón, todo, bueno, digamos sempre que hubo se foron base, Sempre houve unha base en, para en deixar a palabra escrita. Efectivamente. E di, uh, gusta moa cosa que di, que bom. eh, por eso non tengo nunca un libro, porque regalo cuantos compro, que son infinitos, e por eso estoy aquí honrado e contento de inaugurar esta biblioteca del pueblo, la primera seguramente en toda a provincia de Granada porque é certo que... Que era un tempo non que, que non había libros non, para todos. que non todos, había bibliotecas. Nin bibliotecas, nin libros para todos, todo, pues, sí. non, to non todos podían eh, mercar un, un libro. Eh, era importante, desde logo, que poder ter unha biblioteca onde onde coller naquela, naquela época, naquela época e na de hoxe tamén. Eh? Sí, sí, é que, Creo final... que é importante para, para todos. Ademais, hoxe cos formatos que temos para, para poder ler, cada vez temos menos libros na casa, pero iso non quere decir que non podamos ir sí, a unha biblioteca. Poda, efectivamente. Eh, El mismo eh, día aquí, eh, que, por exemplo, que vai enviar eh, para esa biblioteca todos os libros que ele escribiu e os dos seus amigos e que xa lle escribiu a, a, a unha editorial non me lembro ahora que, que editora era e máis a Residencia de Estudiantes onde estudiou que, que lle enviasen todas as coleccións que... completas que, que tiñan non das súas publicacións o sea que non só so inaugurou sino que fixo porque estivera dotada tamén non? Pois pues, eu creo que sempre é bon ler Federico García Lorca, ainda que vou confesar algo que non se debe confesar. A min costame moito leer algunhas poesías de Federico García Lorca. É máis, non, non que non as poda leer o, e incluso interpretar, pero costame entender o que quere decir. Pero así é todo, creo que, que é un... Un poeta, un, un poeta fantástico, un escritor eh, maravilloso, sobre todo mira as obras de teatro, é eh, decir, que, é bastante, bastante completo e con moita sensibilidade. Pois xa saben, eh, Federico García Lorca eh, nos idiomas de, de España, en galego, en euskera, en catalán, eh, e en castelán tamén. Medio pan é un libro. Eh? pan é un libro, porque a todo este título ven a contarle que di que non só de, de, pan, de, comida, de, de, de pan vive o claro, claro, sino que... tamén de, de cultura, pois xa saben unha obriña moi xentosa destos libros que dá gusto ter entre as mans.